Porque habita la esperanza, sancionas. Así se avestida elevada simetría das batallas. Así conviñas pola muda da historia. ¿Qué tal ve la necesaria e imposible inocencia dun minúsculo poder calquera? Abrázome noutra revolución pendente. Non vou ser soldado. Poño a man e caenme milleiros de causas comuns polos dedos estirados. Non vou ser soldado. Sancionar a mezquindade que os desexos tamén gardan? Porque se linda la utopía, atrévete agora e avanza. Tamén ti ocultas verdadeiros motivos en risas desencaixadas, así que abrázate nesa outra revolución necesaria. Sería lo mellor soldado, e máis cantas veces morrenche todas as batallas.